As condições que a empresa de comunicação Movistar Telefónica quere impor ás súas contratas levou aos traballadores e traballadoras a unha greve por tempo indeterminado. Na Galiza comezou o 14 de abril para parar a brutal precarización que traz consigo o novo contrato. Con o sistema de produtividade que Movistar impoe, pode acontecer que traballadores e traballadoras sofran diminucións salariais e até mesmo despedimentos, pois, aínda traballando as horas fixadas por acordo colectivo, poden ao atinxir os pontos mínimos exixidos por día a cada traballador ou traballadora para cumprir con esa produtividade. Este sistema obriga a facer moitas horas extras sen remuneración e pon en risco a seguranza no traballo. Estamos falando dunha empresa que no primeiro trimestre de 2015 triplicou os lucros en relación ao mesmo período de 2014. Temos que denunciar que estas situacións teñen a súa orixe nas reformas laborais que a Unión Europea está a impor nos Estados tocados pela Troika e tamén na tolerancia do Goberno español e do Goberno galego con as grandes empresas. Basta xa de precariedade. Poñamos fin a estas condicións de escravidão e voltemos a políticas que garantan os dereitos de traballadores e traballadoras. Obrigada.